Como cada 20 de xaneiro, Pontevedra celebrou o seu tradicional pleno de honra para facer a entrega dos premios Cidade de Pontevedra, uns galardóns cos que se busca recoñecer o papel dos que, como explicou o alcalde, deixan pegada no municipio. Un galardón, un recoñecemento público, mais tamén son unha mostra absoluta de agradecemento a persoas que deixaron unha pegada nas xentes e na historia desta cidade. Pontevedra, sen persoas e colectivos os que hoxe premiamos, non sería a mesma. Este ano, na categoría de persoa física, o xurado votou por unanimidade a candidatura de María Teresa Méndez, Maite Méndez, adestradora do Club Baloncesto Arxil. Ademais de poñer en valor a traxectoria dun equipo que comezou a andaina hai 38 anos, reclamou máis apoio pro deporte feminino. Unhas 4.000 rapazas, máis preto de 5.000, formaron parte desta familia. Ninguén imagina o nivel de exixencia que require un club modesto, que ademais de segundo apelido leva feminino. E aquí fago unha chamada ás empresas, apostade polo deporte feminino, sairedes reforzadas. E tamén os que xestionades o deporte local e autonómico. Impulsade as ferramentas que precisamos os proxectos modestos e femininos, porque detrás hai moitas persoas invisibles que o merecen e que empeñan incluso o seu patrimonio persoal. A Orquestra Sinfónica de Pontevedra foi escollida na categoría de persoa xurídica, tamén co apoio de todos os membros do xurado. A entidade traballa dende o 2006 para fomentar a música, tendo sempre en conta a perspectiva de xénero. Foron varias as ocasións nas que nós, como músicos, estábamos neste lado do escenario poñendo música a este acto. E mentre se facía a entrega dos premios a outras persoas e asociacións sempre moi merecidos, eu pensaba dende a miña silla: buf, oxalá algún día puidera estar eu aí recollendo ese premio. E o día chegou. Así que máis podo engadir? Que estou feliz. O acto central do Día de San Sebastián, patrón de Pontevedra, rematou co himno galego interpretado polo grupo Gaiteiros das Rías Baixas.